Para que non haxa pasos atrás, compre cumprir entre todos as medidas. Despois das aglomeracións e condutas inapropiadas rexistradas na primeira fin de semana da desescalada, o Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo fai un chamamento á responsabilidade a locais e clientes. Nos o que facemos é unha chamada ao conxunto en xeral, tanto por parte nosa, dos propios hosteleiros e dos establecementos, como por parte da xente tamén unha responsabilidade individual, no sentido de que, bueno, hai unhas normas que temos que cumplir, podemos estar ou non de acordo con elas. Porque do seu cumprimento depende que os locais continúen abertos. Sobre o vivido na pasada fin de semana, dende CETS entenden que as aglomeracións deberonse a combinación da reapertura dos establecementos co bo tempo. Piden aos clientes colaboración e que non se demonice o sector. En líneas xerais creemos que a maioría dos establecementos cumplen coas normas, pode haber algún detalle que se estará pulindo, se está regulando ahora nestes días, pero o que facemos tamén é unha chamada aos propios clientes, é dicir, é moi difícil para os hosteleiros tamén exercer de camareiros, atender os seus negocios, ao mesmo tempo exercer de policías. A xente ten que ser consciente de que hai que cumplir, que hai que ter a mascarilla posta mentras non se está consumindo, e por lo tanto o que apelamos é iso, a responsabilidade individual. Ao final depende de nós. O sector, entretanto, continúa adaptándose á nova realidade. A partir deste venres, de xeito obrigatorio, todos os locais deberán ter pendurado no lugar visible un cartel cos datos de aforo e o código QR que permite ao usuario rexistrarse. O propio usuario co seu smartphone escanea o código, eso vai a levar á plataforma de PasCovid para poder registrarse. Entonces, en un momento, se hai algún brote ou algún problema en algún establecemento, os rastreadores van a poder facer un seguimento desas persoas. Sabemos que eso vai a ser o máis complicado nun principio, sobre todo de cara ao usuario que o poda utilizar. De cara a Semana Santa, no sector aínda descoñecen como pode ser a campaña á espera de saber se Galicia continuará pechada perimetralmente, sen mobilidade, din, de poucos serveteros e establecementos hoteleiros abertos.